que creo que teñen algo para vos. Deixámosvos con eles e que vos conten polo miúdo. Un aplauso. Hola, bos días a todos. Moitas gracias por deixarnos estar aquí un ano máis. Nos queremos darlle as gracias aos nenos por compartir con nós a campaña de sensibilización e aos pais unhas moi felices festas, aos profesores, aos nenos todos. Felices festas, feliz ano novo. E agora o neno ganador do dibuixo é o Xío Domínguez. O Xío Domínguez? De sexto de infantil. Sexto B de infantil. Hola, Xío. Este regalo para ti. Non, biquinho. Mira, o teu dibuixo. Sí, ou regalarlo. Regalarlo. Sí, va, pues ti leva o regalo e logo levamos o teu dibuixo, vale? Ata aquí a primeira parte do noso festival. Se vos gustou